Pódese facer na casa, non fai falta xinasio para facer deporte. Onde podemos facelo, Edi? O xinasio, di. Un xinasio? Bueno, Deixábano atrás o xinasio. O deporte. Mira, con o noso corpo xa podemos traballar moitísimo. O sea, non fai falta nada, solo ter ganas. E un Aquí sacho. na cadeira, ou seguimos Pronto, practicando. na piluca Podemos ten facer un ganas. poquinho de estiramentos, despois, sempre ao acabar hai que facer un pouco de estiramentos. Vale, vamos facer estiramentos. E mira, para os que estén na casa véndonos, que poden coller na casa para facer exercicio con nos esta tarde? Pois mira, tedes botiñas de auga ali, garrafóns, un saquiño de patacas, un pau da vasoira, calquer cousa, calquer elemento. O número 112 tamén, importante. 212 para chamar, porque me vai faltar o ar. Imos a facer sempre cada un o seu ritmo, é importante, e sin mancarnos. Eso é importante. Imos ir de pouquiño a máis. Home, De pouco a máis, Non se sempre. pode ir xa de primeiros como un tolo que despois non nos movemos da casa, o sea, da casa, do sofá durante unha semana porque non podemos querer maniotas. Pois xa sabedes, collede un quiliño de arroz, collede as mallas, colocadevos Saco todo. de patacas, o que si estamos O que moi queirades. Exacto. E ide preparándovos porque temos unha tarde, imos facer deporte, de todo. Sí, vamos a activar o corpiño un pouco. Vale. Intentando por aquí, mentres, a Sí, ver. pues mira, imos aí, mira. Mira, imos aí con os corpiños para diante e que vai Aí, poñendo sí. Pero non é un xinasio, iso fan na rúa. Isto é doado, non? Pero están Os facendo xeonlles crecementos arriba, imos primeiro, aí en claro. marcha. Exactamente. Eso, Ahora un poquinho de Claro. cadeira, non? Un poquinho de cadeira, a ver ese movimento aí. Moi ben, claro. Hai que mover os sombreiros, para diante, para atrás. Sí, porque máis cadeira. Mira, ahora imos a abrir así, unha Aí perna, este outra. está moi ben. Justo gesto, non? Depois uns agachamentos, vamos aí, agachamentos. Hai que levar o cu para atrás, Hai que levar o cu para atrás. Doña Aí, Piluca cuidado, vese si que que naceu para retención. isto. Mira, o cuiño para atrás, como se nos sentáramos nunha cadeira. Imos aí, e aí que... E se queremos complicarlo un pouquiño máis, pois quedamos aquí nesta cadeira imaginaria, que vos parece? Quedamos aquí? Bueno, imos Mira, facer unha imos cousa. ir para o xinasio, imos buscar un xinasio. A ver, dime, Juan, dime. Nada, iso, ide para o xinasio Juan, e, dime como rápido que non dixeche, podo. que a xente podía facer exercicios e connosco, vámonos, pois, dentro do que engandáis, Sí. que por activo con Edi Insua, así que, de contado, conectamos con vos, e se na casa que fixeron chamamento, alguén nos quere acompañar facendo exercicio, pois que poña roupa deportiva, ou non, que dixo Edi que non facía falta, que de contado conectamos con vos. Non Veña, fai falta. non van pasar a ver rúas. Luego, ahora que volvemos, estamos no gimnasio. Ides flipar. A ver. Dona Pilu.